Todo vos rematos, amigos. Vamos a hacer una obra de teatro. Vamos a hacer unha obra de teatro moi terrorífica que se chama Fizz, o coleccionista de medos. Ides pasar moito medo. Un aplauso. Bueno, esta vai ser unha... Conocedes o teatro experimental? Porque no teatro experimental o argumento non ten moita importancia e o máis importante é a improvisación e... Eu non sei que está pasando aí detrás, o sea que... Pode pasar calquera cousa, pode... O que sí, hai que aplaudir moito ao final, vale? Porque ademais, sabedes que en xuntanzas, que son todos de xuntanzas, solo van cada día 3 escolas, co cual ningún día ensaiaron xuntos, os que están aquí. O sea que veremos. A ver que pasa. Temos que ter o micro aquí porque se non nos escoitar. Había unha vez un neno que se chamaba Fizz, que era moi medolento, tiñalle medo a todo. Un día, pois era setembro, tiña que empezar a ir ao cole. O pai dixolle: Temos que ir á escola. ¡No! ¡No! ¡Teño medo! Pero tienes que ir. Es tu primer día. ¡No! ¡Que teño medo! Vamos á escola. Hola, Fizz. A profe díxolle que estaba moi benvido na escola e que o ia pasar. Moi ben. E Fizz dicía: ¡Ay, non quero! ¡Non quero! E teus amigos? pero Fizz, o pai xa marchou para casa, marchou a traballar e Fizz empezou a facer, tiña tanto medo que empezou a facer como un ratiño. E así todo o tempo, ata que foi para lá, para casa. Pola tarde, a mamá de Fizz díxolle: Queres ir ao zoo? Sí! Sí! E foron ao zoo. Estaban vendo os animais no zoo, por ali. A mamá foi un momento a comprar un xelado e de repente, cando Fizz estaba distraído, apareceron dous monos que solo lle querían pedir cacahuetes, pero asustouse tanto que Fizz empezou a facer como un porquiño. ¡Ah! ¡Que medo pasou! Pola noite foi dormir a casa da avoa. Estaba dormindo e entraron de ganas de facer pis. Estaba todo oscuro, entonces non veía nada. Saíu así as apalpadas un pouco e tropezou, ¡pum! Caeu na hora de desplumar os polos. Encheuse todo de plumas.
mirou nun espello que se veía un pouquiño por un rayillo de lúa que había e veu unha cousa grande con plumas. E levou tal susto que empezou a facer pensaba que era unha baliña ata que apareceu a boa que lle dixo: Sí, ¿por qué eres tan melolento? Pensaba que era unha galiña xigante. Bueno, sí. Si ganases todos tus medos, serías el campeón del mundo. si coleccionara todos os medos sería o campeón do mundo. Fiz quedou pensando. Entón, todos eses medos que tiña foinos metendo nun baúl. Abría pola outra parte e foi metendo os medos. E aí iban quedando. E un día chegaron 3 amigos e preguntaronlle a Fiz: Que estás facendo? Dixo unha miña boa que se le coleccionara todos os medos serei o campeón do mundo. Campeón do mundo? E vos tedes medos? Eu teño medo a las serpientes. E ti? As fantasmas. meteu o fantasma tamén. E ti? Ao ratón. Meteu os ratos. E quedaron todos pechados no baúl. Pero, dali a un pouco, estaban un pouco aburridos. Abrimos un pouco. Non! Que salen os medos. Non! Bueno, solo un pouquiño. Vale. Abriron un pouquiño o baúl e empezaron a salir os medos. O medo as pinchas no cu, os medo a que entre unha formiga na orella, o medo a caer polo váter, o medo as fantasmas, e os nenos berraron a de 3. 1, 2, 3. E tanto berraron que os medos levaron tal susto que se meteron todos dentro outra vez do baúl. Esta vez sí que o pecharon con 7 chaves. Y quedaron súper aliviados. Menos mal, ¿verdad? Sí, menos mal. Empezaron a reír todos. Porque canto máis te rís dos medos, máis pequenos se van facendo, máis pequenos, ata que desaparece. ¡Un aplauso! Saludamos ahí no medio, todos. Vamos al medio, saludamos, os monos tamén.
Subido xa por ali, vale, chicos?